ánimo competitivo. Así que en la ciudad de Burgalesa de Aranda de Duero, los ferroláns buscarán completar una boa actuación, medir o seu potencial ante equipos de nivel e dar moita guerra aos seus adversarios. Son os campeóns da zona norte, isto é, Castela León, Asturias, País Vasco e a Rioxa, por suposto Galicia. Estes serán o CID Jovellanos de Xixón, o Veravera de San Sebastián e o Arete Asador Aranda, que exerce como anfitrión. Precisamente esta última entidade é a máxima favorita para cadar o ascenso, xa que semella que é a que ten máis infraestructura detrás para dar o salto. O sistema de xogo é unha liguiña, todos contra todos, e o Vagalume tocalle madrugar para xogar o primeiro duelo. Será nunhas horas, as 9:30 da mañá, e os primeiros en pasar serán os favoritos, os arandinos. Despois, un descanso breve, porque ás 5 da tarde nova cita ante o Jovellanos. E xa para o domingo, os departamentais despediránse desta fase co compromiso ante os vascos. Pese a que os xogadores saben o que hai, coñecen que saltarán a pista sen posibilidade de subir, estes teñen a ilusión por bandeira. Para chegar no mellor momento de forma, os ferroláns incrementaron a sesión de adestramentos voluntarios nestas semanas de parón entre competicións, e incluso moveronse para conseguir os cartos necesarios que permitiran esta viaxe e o aloxamento, ademais dunha axuda que chegará do Concello de Ferrol. É un premio que se gañaron nas pistas galegas, do que queren disfrutar, dando o mellor de sí, sen ter a presión dos resultados sobre as costas. O Clube Voleibol Vagalume acadou o seu billete para esta promoción tras realizar unha moi meritoria tempada na segunda división. Os homes adestrados por Leopoldo Álvarez acumularon xornadas no liderato, remataron no primeiro posto cun balance de 9 victorias e 3 derrotas. Dende finais de marzo, data na que rematou a competición doméstica, os desteiros estiveron preparando esta cita e chegan con boas sensacións. Con dependencia do que suceda en Aranda, Vagalume xa cumpriu con creces o obxectivo deste ano e agora quere disfrutar da súa recompensa. Trocamos de rexistro ahora porque o domingo pola mañá o pabillón municipal da Malata acollerá unha cita importante de ximnasia rítmica. Será o Campeonato Galego, que vivirá a súa segunda fase tanto individualmente como por clubes. Unha cita importante porque é valedeira para o Nacional a celebrar nos meses de verán. Ali estarán as mellores especialistas de Galicia, entre elas, por suposto, as locais. O do Clube Esquío Ferrol, tamén o Acordes de Narón. O multiusos parquet do pabillón municipal da Malata deixará o fútbol sala do sábado para o domingo converterse no mellor escenario posible para un evento autonómico de ximnasia rítmica. Trátase dun campeonato galego, tanto en modalidade individual como por clubes, que decidirá na nosa cidade a súa segunda fase. A primeira tivo lugar recentemente nas instalacións coruñesas de Riazón. Será unha xornada intensa, con competición en horario de mañá e de tarde, case de forma ininterrumpida, onde as representantes de Ferrol e de Narón buscarán facer un bo papel, cousa que é habitual, e acadar así un billete para o Campeonato de España a celebrar en verán. Para a primeira hora da mañá está previsto o quecemento dos diferentes clubes. Unha vez rematado, iniciarás a competición na categoría alevín, as máis pequenas deste certamen. O inicio está previsto para o redor das 11:25. Unha vez finalizada esta serie, pequeno descanso e volta a actividades sobre as 12:20 co concurso das ximnastas en idade junior, posterior entrega a dos trofeos en ambas franxas de idade. Xa pola tarde, mesmo ritmo, aínda que neste caso con dúas categorías diferentes. A partir das 4:30 sairán a pistas nenas infantís, e de 6 a 7 o campeonato pecharase coa actuación das seniors, previo ao desfile final e o acto de clausura. Non haberá, polo tanto, tempo para o descanso. Está confirmada a participación dos principais clubes de Galicia, como María Barbeito e o Tempo da Coruña, o Rías Baixas, o Treboada, Pabillón de Ourense e Maruxía, ademais de, por suposto, dos locais, Clube Esquío Ferrol e Acordes de Narón. Coa vista posta no nacional, as nosas ximnastas buscarán que a festa do domingo sexa completa e mostrar o seu nivel nunha cita que será dura, pero na que agarda unha boa recompensa. Pero se ven, esta é a cita máis importante do fin de semana, non é a única relacionada coa ximnasia. Outra delegación parte rumbo a Pontevedra, neste caso as escolares do esquío, para participar no terceiro torneo estival Rías Baixas. Será no pabillón universitario da cidade en horario de tarde, tamén cun alta participación prevista. Aínda que a máis próxima nos será na Malata,
A vos seguro que o público se anima a seguir as evolucións destas rapazas, as máis cativas, as máis experimentadas. Saltamos agora ao baloncesto para falar do derbi da primeira división entre Tuimil Electricidade e Baloncesto Narón. Un partido emocionante e atractivo, xa que os dous chegaban sen problemas na clasificación, sen a presión dos resultados. Finalmente, os naroneses impuxéronse por 12, 71-83. Os departamentais comezaron con folgos, pero remataron sucumbindo o potencial do líder. Os dous equipos máis en forma de toda a primeira división tiveron unha cita o sábado á tarde. Lugar o pabillón Javier Gómez Noya de Caranza. Encontro entre Tuimil e Baloncesto Narón agardábase intenso e vistoso pelo gran momento de xogo que atravesan ambos, porque ningún tiña a presión da clasificación en riba. Os pronósticos acertaron. Minutos de xogo, alternativas no marcador, triunfo final para os naroneses. Foron de menos a máis de poñerse por 71-83, ampliando a súa racha de victorias a 10 consecutivas, deixando hasta 12.000 en 7. Mostraron así que as homenaxes o mesmo día do partido, con a protección matinal no concello, non teñen por que afectar a un equipo na boa liña. Foi, sen embargo, Tuimil o que arrancou plenamente convencido das súas posibilidades. Rapaces adestrados por Ricardo Aldrei atopábanse cómodos na pista, no seu equilibrio ataque-defensa lles permitiu acadar as primeiras rendas. Nada demasiado preocupante para os naroneses, xa que a vantaxe non ía máis aló dos 4 ou 6 puntos. Foi no segundo cuarto cando o guión trocou. De súpeto, os ferroláns mostráronse imprecisos co balón nas mans e as pérdidas en precipitacións traducíanse en puntos doados para os laranxas. O colchón do Tuimil esfumouse e cando o Baloncesto Narón toma riendas nun partido, xa é moi complicado arrebatarlles a iniciativa. Descanso, os visitantes dominaban só por 2 puntos, deixando mellores sensacións. Foi no terceiro parcial cando a balanza desnivelouse de forma definitiva para os naroneses. Mas os intentos do conxunto de Recimil por reaccionar e dar unha alegría á súa afección, os homes de Suso Varela sacaron proveito da súa superioridade baixo os taboleiros e ampliaron a 10 a súa renta, falta dos 10 minutos finais. Estes serviron para que o Tuimil buscase dar o último arreón, pero mal día de algún dos homes importantes, os problemas físicos doutros condicionaron os ferroláns. Narón soubo controlar as distancias e certificar o triunfo, que é xa un hábito, tras o 71-83 final. Os 21 puntos de Marcos San Esteban o convertiron o máximo anotador do partido. Así pois, cos deberes ben feitos, os dous representantes pecharán mañá mesmo a tempada. Horario unificado, todos a 6:30. O líder medirase o baloncesto xove na casa, de non emborronar a súa perfecta estadística. Os ferroláns viaxarán a Tui para matar os duelos cos mellores ante o segundo clasificado. Pase o que pase, esta tempada 2010-2011 na primeira será recordada pola grande actuación dos equipos de Ferrolterra. Magníficas novas as que nos chegaron para o atletismo comarcal, especialmente para o naronés. A lanzadora de peso Belén Tuimil acadou a marca mínima para participar nos campeonatos do mundo da xuventude en Francia. Un acontecimento importante para a carreira desta xoven promesa, que máis que promesa, é xa realidade. A segunda parada que fixo o circuito galego de atletismo aire libre deixou un balance moi positivo para os clubes locais que tomaron parte. O habitual número de metais, 8, nesta ocasión, hai que engadir un éxito que ven relacionado coas marcas. É que Belén Tuimil asegurou a súa presenza no Campeonato do Mundo da Xuventude, que se celebrará na cidade francesa de Lille do 6 ou 10 de xullo. E o fixo o grande, vencendo nas probas de lanzamento de peso e de disco. Pero foi no peso onde chegou o mellor rexistro. A deportista do Aflelu Narón é a gran dominadora, non só galega, senón nacional da categoría xuvenil nesta modalidade, e fixo dobrete o pasado ano, por exemplo. A prova de Lugo enviou o peso a dos 13 metros e 69 centímetros, gañándose o pasaporte para o Mundial e batindo ademais o récord galego que tiña no seu poder Eva Costas dende o ano 2008. Todo isto completado co seu ouro en disco, marcando 40 metros e 19 centímetros, con moita vantaxe sobre as demais competidoras. Sen dúbida un triunfo importante e unha experiencia que ten por diante Tuimil que debe ser moi proveitosa. A naronesa é unha promesa do noso atletismo, así foi considerada na derradeira gala do deporte naronés, pero gracias ás súas actuacións
ten viso xa de realidade. Así que normal que o resto de boas actuacións